Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Temos hoxe un novo episodio do Bar Celeste en directo, un directo celeste aquí na canle do Bar Celeste en YouTube. Xa temos a algúns celtistas tamén no chat. Semella que está a funcionar sen ningún problema o programa hoxe en directo e temos a dous convidados moi especiais. Un deles xa o podedes ver pois na súa casa no centro da cidade de Vigo, vigués distinguido, Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil, un celtista dende sempre, que ademais é o meu pai, Antonio García Teijeiro. Benvido a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Hola, moi boa tarde. Encantado de estar aquí contigo, Antón, e co noso convidado, a quen sabes que lle teño un agarimo moi especial. Pois ese convidado está tamén en Vigo, levaba xa un tempo sen pasarse polos micrófonos do Bar Celeste e, de feito, vai pasarse polos micrófonos do Bar Celeste. Ides escoitalo, pero non necesariamente velo, pero o que importa é o que ten que dicir, coñecedelo sobre todo polo seu traballo no diario Marca, tamén na Radio Nacional de España e, sobre todo, no CIES Podcast. Ten máis ou menos uns 25 ou 30 minutos para falar connosco hoxe. Estou a falar do meu amigo Rafa Valero. Rafa, benvido a este Bar Celeste en directo. Que tal, Antón? Un prazer, ademais, compartir este tempo co meu querido, co meu bo amigo Antonio García Teijeiro. As persoas que están seguindo o Bar Celeste a través de YouTube saen gañando, non podendo verme, así que é algo que eles van a agradecer sobre maneira nos vindeiros minutos. Bueno, iso é debatible, pero non imos debatir sobre iso, senón un pouco sobre a situación do Real Club Celta de Vigo despois desta derrota en Madrid, no Metropolitano, pero antes de falar dese partido, Rafa, levaba xa tempo sen pasar polo Bar Celeste, así que quería preguntarche unha cousiña que ten que ver co cambio de adestrador. En que pensas ti que trocou o Celta con este troco de adestrador de Rafa Benítez a Claudio Giraldo? Esencialmente, para min, en sentido de identidade, non? Claudio coñece perfectamente o que o Celta, coñece o Celta dende que era neno, non? Cando el mesmo o conta varias veces asistía como espectador ou como abonado o Estadio Municipal de Balaídos. Ten ese ADN celeste que obviamente non tiña Rafa Benítez. Eso despois do que é a cantera, do que é o fútbol base, en diferentes categorías, fundamentalmente no Celta Fortuna estas dúas últimas temporadas, e pois ese sentimento tamén de identidade, de conexión coa afección que non existía para nada co anterior adestrador e que con Claudio dentro do primeiro día sí existe. Para mí, o sentido de identidade é moi importante nun clube. Cada vez máis neste fútbol tan mercantilizado, neste fútbol que aposta pola inmediatez, é dicir, o frear, o poñer certa pausa, ou apostar por un proxecto máis da casa, máis nas raíces. Para min iso é importante. E despois no futbolístico, que obviamente ao final é polo que miden un adestrador, a súa aposta para min é moitísimo máis atractiva que de Rafa Benítez. Pero, bueno, os adestradores son escravos, son números, non? E os números dirán si se acertou. Ata o momento parece que sí, coa presencia de Claudio Giraldez como adestrador. É certo co anterior, que gañou moitos títulos. Tamén é certo que no pasado máis lonxano os números non eran o suficientemente atractivos ou como para que a comparativa non saia vencedora da mesma o propio Claudio Giraldez. O Galla consiga canto antes o objetivo, pero vamos, resumindo, pareceme unha boa decisión no seu momento. Pareceme que Claudio Giraldez pode ser o Galla que esta vez sí, por fin, e despois de tantísimo tempo, un adestrador de longo recorrido no banquillo do Celta. Rafa, no Celta estamos tamén en tempada de trocos, é a tempada do centenario, pero tamén é unha tempada de bastantes trocos tamén na directiva. Como ves estes primeiros meses de dirección do Celta por parte de Marían Mouriño?
Para min, María Mouriño, fundamentalmente, fíxate que eu, ti o sabes, e que o falamos na alguna ocasión, fun unha persoa especialmente crítica co tempo no cal o seu pai estivo frente do clube. E María Mouriño parece unha persoa inteligente. Non sei se co tempo será mellor presidenta que o seu pai, se a súa xestión será mellor que a do seu pai, haberá que ofrecer unha maior perspectiva temporal para poder facer, como dicimos, esa comparativa. Pero pareceme inteligente, porque todas esas cousas nas cales o seu pai tropezou de forma reiterada, de forma cabezona, pois ela cortou dende o principio. Bueno, pois dende un clube absolutamente presidencialista, é dicir, pois ela é unha persoa que reparte moitísimo máis o xogo. Había dentro da estrutura do clube persoas con excesivo poder, ou unha persoa con excesivo poder que eu penso que non remou a favor, fundamentalmente nos últimos anos. Estou falando claramente do director xeral, que non era compatible coa súa forma de entender o fútbol. Un dato recente, a creación de as Celtas, que era unha débeda histórica que o Celta tiña co fútbol feminino, que nace, esperemos que para quedarse, ademais, con nome propio, que iso é importante, as Celtas, con nome propio, non é o Celta de fútbol feminino, son as Celtas. Pareceme moi acertado tanto nome como a idea que hai de apostar polo fútbol feminino no clube, apostando por xogadoras galegas, por xogadoras da canteira, fundamentalmente de Vigo e da súa área. Despois, esa decisión no seu momento, ela tivo que ver moito coa chegada de Rafa Benítez, pero bueno, ese cambio que deu para que Claudio Giralde fose o adestrador e renovalo antes de conseguir o obxectivo da permanencia, esa maior conexión co aficionado, ese respeto ás persoas que xa sabemos que non son as que agora contan nun presuposto dun clube, salvo nunha cantidade moi menor, pero que hai que respetar, porque un clube sen os xiareiros non é nada. Ela sí que parece estar pendente dos aficionados. Bueno, pois esas decisións de calado que foi tomando ao longo deste tempo, prescindir dunha figura nefasta para o Celta, como foi o asesor deportivo externo Luís Campos, traer un director deportivo, un director de fútbol ou uso, como é agora a figura de Marcos Garcés. Bueno, pois todos eses pasos que fui dando a min pareceme acertados, case que todos eles, e bueno, leva pouco tempo, leva dende decembro oficialmente, dende xuño isto oficialmente, pois haberá que darlle máis tempo para facer, como digo, unha maior valoración, pero pareceme cando menos intelixentes as decisións que ele está a tomar dende a súa chegada á presidencia. Ademais da inclusión tamén de mulleres dentro dese Consello de Administración, é dicir, porque o Celta apenas, salvo Carmen Avendaño na anterior etapa, contaba con mulleres na súa estrutura directiva. Antonio, non che preguntei a ti por iso, pero xa que estamos falando disto, hai algo que che gustaría engadir ou matizar? Eu, escoitando ao mestre Rafa Valero, creo que coincido plenamente co que foi dicindo. É unha opinión mesurada, unha opinión que non é, e iso sí que me gusta, triunfalista, porque, como moi ben dixo, o fútbol marca os resultados, os números. Bueno, eu teño esperanza de que polo menos é que peor xa non podíamos estar a nivel social. Entón, eu creo que isto vai ser como un auga fría, un auga, digamos que un vento maravilloso para intentar refacer un pouco o que estaba prácticamente desfeito. Está moi ben eso de ir, que decía Rafa, de ir solventando os problemas que tiña con o anterior, ¿no? Pues había problemas co Concello, parece que están solventados. Estabas pedindo un equipo feminino, parece que vai por aí. Había problemas con Luís Campos, que a mí me parece que foi, dende o punto de vista deportivo, aínda que algún xogador se lle pode sacar diñeiro, non se pode dicir que fose un éxito. Para min, dende logo, non o foi, pase o que pase agora. Bueno, pues tamén cortou con iso. Hai un novo director deportivo, director de fútbol, Marco Garcés. Bueno, en principio a estrutura parece
parece interesante, pero eu para todo isto se xa refrendado, Rafa, teño que agardar a principio de temporada que ven. É dicir, a min ten que demostrarme a presidenta, e por suposto ten toda a miña confianza nese sentido, hasta que non se demostre o contrario, ten que demostrarme que vai cambiar de actitude a hora de conformar un equipo para disputar a temporada. Non se poden permitir máis pretemporadas como as que estamos vivindo, auténticamente lamentables, e quero volver outra vez aquí a botar unha man ou que sexa a Eduardo Coudet, al Chacho, que fixo que non debemos esquecer que durante 2 temporadas con el non pasamos ningún apuro e que na terceira non empezou ben porque, claro, a plantilla que se lle deu foi verdadeiramente lamentable. Entón, todo o que dixo Rafa, estou de acordo, pero o meu voto de confianza teno, pero vai ter que demostrarmo alá polos meses de xullo, agosto, xuño, para ver como se desenvolve, porque non podemos seguir cun equipo sufrindo ata o final en cada temporada. E máxime esta que foi a do centenario. Entón, bueno, con certas reservas, pero basicamente estou de acordo co que dixo Rafa. Eu estou, estou totalmente de acordo co cal cos apuntes que acaba de facer Antonio. Penso que a reválida efectivamente chegará. Bueno, tamén estou de acordo con algo que dicía Antonio fai un instante, e que claro, o listón estaba tan baixo que o vai ter cuidado María Mouriño para superar o seu pai. O seu pai, bueno, pois non é innegable unha boa xestión económica, aínda que habería que poñerlle algún pero bueno, en liñas xerais unha boa xestión económica, pero deportivamente foi nefasta, socialmente foi nefasta, é dicir, ademais abrindo permanentemente problemas, debates absurdos. Agora falaba Antonio do tema co propietario do estadio, como é o Concello de Vigo, esa butaca baleira que durante tantos anos estivo no palco de Baleidos cunha imaxe nefasta. Bueno, pois en todo iso María Mouriño está acertando, pero haberá que darle un tempo, efectivamente, e despois a reválida efectivamente será este verán, porque aínda que no verán pasado se estaba dirixindo o clube María Mouriño, non estaba facendo con eses galóns. E agora, un clube deportivo se move fundamentalmente, ao meu entender, por 2 aspectos. Por respeto aos seus aficionados, veremos como se plantea a campaña de abonados, como se cuida aos abonados, como se siguen dando pasos para estreitar lazos con eles. Iso en primeiro lugar. En segundo lugar, que equipo se fai para a temporada que ven. Eu penso que Claudio Giralde vai querer apostar por un equipo con máis canteiráns. Pareceme perfecto, son los que defende, creo que como a todos, que canto máis xogadores da canteira son no primeiro equipo mellor. Este ano, pois, nestas últimas semanas, Damián deu o salto ao primeiro equipo, vanse consolidando xogadores como a Hugo Álvarez, como a Hugo Sotelo, ademais, obviamente, do buque insignia, como pode ser o caso de Iago Aspas. Aí están xogadores tamén como Iván Villar. Seguro que algún do Celta Fortuna dará o salto, pero logo, a hora de invertir, o Celta ten que facelo con certo criterio, non? Con ese criterio de vou apostar por xogadores que a ver si dentro de 2 anos me deixan un montón de diñeiro. Non, o Celta ten que buscar certa inmediatez. Non podemos estar todas as temporadas, e o dicía Antonio tamén, como a do centenario, estando a 10 días, a 15 días para que concluya o campeonato, esperando a ver si mañá gañamos o Atleti Bilbao, se o Cádiz non gaña no Sánchez Pizjuán para salvar a categoría, e se non iremos a Granada, e se non iremos outra vez a última xornada. Hai que fichar con criterio, e cando se venda, vender ben, porque vimos ventas do Celta nos últimos anos, pois estou pensando na de Brais Méndez, eran prácticamente, cos precios que se moven no fútbol, xogadores regalados única e exclusivamente para meter diñeiro en caixa. Bueno, creo que non sei se Antonio quería puntualizar algunha cousa sobre iso. Non, é que xa estamos cansos
O que pasa que xa no Barcelete xa o dixemos moitas veces, estamos cansos diso que acaba de decir Rafa. É dicir, non se poden traer xogadores de fora novos e facelos aquí que un ano poidan funcionar ou non e que despois se vendan por 4 patacos. É que non pode ser. É que primeiro, é dicir, eses 2 puntos que dixo Rafa son absolutamente imprescindibles. Primeiro, respetar ao socio. Eu son o socio 636 do Celta e non me sinto respetado, non me sentín respectado durante todo este tempo. Eso para empezar. Eso é fundamental. Pero despois hai que facer un equipo con cabeza. Aquí ninguén lles pide que hai que entrar en Europa, nin hai que ser un equipo extraordinariamente resultado, de que dé resultado. Non, aquí o que se lles pide é que se actúe con cabeza, que se actúe con criterio futbolístico e non crematístico. E non pode ser xa que traíamos xogadores que non achegan nada ao noso equipo, que están tapando, ademais, a outros xogadores que poden sair do Celta Fortuna e estamos pagando un diñeiro que realmente non ten sentido ningún. É dicir, hai que basear con canteiráns pouco a pouco. Tampouco hai que lanzarse de repente para ter un equipo de canteiráns porque os rapaces son moi novos e non se lles pode exixir, penso eu, esa responsabilidade de que sexan eles que tiren do carro, que me parece brutal, non? E logo hai que traer os xogadores escollidos que realmente se precisen para que o equipo funcione. E nada máis, é dicir, que temos agora unha plantilla de 20 e tantos xogadores que veremos como se vai desfacendo de tanta xente, non? Entón, para min é fundamental, é que non estou disposto dende o punto de vista sentimental, a pasar outro ano como este. Porque se fan as cousas mal, non é por outra historia. E, efectivamente, a reválida para ela é este, aínda que xa meteu un pouco a pata cando foi o tema Benítez, sobre todo nos 3 anos famosos, que iso é unha auténtica barbaridade. Pero, fora diso, agora é o momento. E agora ten que demostrar que os tempos cambian e que os ventos sopran do outro lado. E iso é o que estamos agardando todos. Rafa, dende o punto de vista dos xornalistas en Vigo, ti como xornalista en Vigo, tes visto algún troco na relación entre a directiva e os xornalistas en xeral ou contigo en particular dende a chegada de María Mouriño á presidencia? Sí, fíxate, eu penso que non falei deste tema, é a primeira vez que o vou facer, pero sí, non é un caso, bueno, esa vida, esa relación distante que eu tive co anterior presidente, pero vou a contar unha cousa, é dicir, cando se foi Carlos Mouriño, ou nos últimos tempos de Carlos Mouriño, a miña relación con el foi boa, na despedida, na parte final, con el foi boa. Mira que nos dixemos cousas, tanto a min como eu a el, pero bueno, eu non son, creo que me coñecedes, non son nada rencoroso, Carlos Mouriño é historia, bueno, pois aí está, os problemas que tivemos no pasado aí se quedan. Si teño unha relación máis próxima, máis cordial con a Mariana Mouriño, pero penso que iso tampouco é importante, a relación que poidamos ter os medios de comunicación ao final, polo que temos a que pedir unha presidenta por como a exerce como presidenta, non porque sexa máis cercano ou menos cercano aos medios. Pero, bueno, respondendo a túa pregunta, penso que é unha persoa máis cercana, o seu pai tamén yo puso moi fácil para poder superar ese listón. É a relación que teño, a raíz da pregunta que facías con ela, é unha relación de respeto e unha relación cordial. Pero contigo se foi moi injusto, é normal que se pregunte iso e é normal que iso se normalice porque, sinceramente, non merecías o trato recibido e a min, personalmente, sempre me doeu o que che pasou. Moitas gracias, Antonio. Bueno, é dicir, hai xente que sabedes, eu o contei en determinados momentos. A min houve un momento moi concreto en que se me intentou retirar de circulación directamente. Xogando coa tua vida. Xogando coa tua vida, tío. É que iso me parece moi terrible. Xogando coa miña vida laboral. Pero, en primeiro lugar, non o conseguiron,
En segundo lugar, repito, non son rencoroso, Carlos Mouriño se foi, e cando se foi nos dimos a man, se acabou, Carlos Mouriño sei historia, se está na súa casa, e dende o principio con María Mouriño a relación pois repito, correcta, e ojalá que siga sendo así. Como ten que ser, nada especial, como ten que ser. Claro, porque penso que sería facer extraordinario de algo que ten que ser normal, unha relación correcta na cal unha persoa cunha responsabilidade pública, exacto, ten que aceptar as críticas, de Vigo, ten que aceptar as críticas e tamén, bueno, pois unhas veces aplaudiremos e outras veces criticaremos. O que pasaba coa anterior propiedade, ainda que sexa da mesma familia, é que entendía como normales os aplausos que os houbo no seu momento e nunca entendeu nin el nin o seu entorno, que tampouco axudaba para que a relación fose a mellor posible, non entendía para nada as críticas. Bueno, agardamos que esteamos a entrar nunha nova xeira en moitos sentidos, nese sentido do que estamos a falar e tamén no sentido da planificación deportiva que levamos ben anos aquí no Barceleste e sei que ti tamén, Rafa, nos teus programas falando desa cuestión. Para entrar xa no partido, porque non che queda moito tempo de falar connosco, Rafa, cales foron para ti as chaves desa derrota do Celta no Metropolitano fronte ao Atlético de Madrid? A mí o Celta gustoume dende o minuto 20 aproximadamente do partido. Penso que entramos mal, eu defendo a Claudio, pero penso que Claudio acertou na súa previsión de partido inicial, ou os xogadores non a entenderon directamente, depois que diante estaba un super equipo que, aínda que este ano foi dando vaivens, é un super equipo como o Atlético de Madrid. Os primeiros 20 minutos ao Celta non me gustou nada, en canto se asustaron eses resortes no campo, eses movimentos de Bamba e Aguaspas que explicaba o propio Claudio Giraldez, en canto a defensa empezou a tomar un pouco puso tamén o partido. O Celta a min gustoume, obviamente atacou moitísimo máis o Atlético de Madrid porque estaba xogando na súa casa, porque quería prácticamente garantizar a súa presencia na Champions, que é vital para un clube como o Atlético de Madrid. Atacou máis, tivo máis ocasións, pero o Celta tivo as súas, tivo control do partido, e bueno, o partido se escapa a falta de 5 minutos cun golazo que o marca un xogador que é campeón do mundo, como é Rodrigo de Paul, imparable para un Guaita que foi, o meu entender, o mellor do partido, un encontro soberbio, todo se xa dito das boas fichaxes, non moita, pero das boas fichaxes que o Celta fixo esta temporada, e bueno, pois son dese partidos de inicio, cos cales non contas con puntuar, se acariciou un punto, bueno, pois haberá que intentar resolverlo mañá ante o Athletic Club de Bilbao. Pero bueno, respondendo a túa pregunta, non me desagradou o Celta durante 60-70 minutos de partido, penso que estivo francamente ben, tendo en conta o rival e o escenario onde xogaba. Sei, Antonio, que ti tampouco te desagradou en absoluto o Celta. Xa che dixen no seu momento... Eu xa che dixen no seu momento que os 20 primeiros minutos pois non foron agradables de ver, pero que despois o Celta colleu o ritmo do partido e puxolle as cousas moi difíciles ao Atlético de Madrid, que se ben este ano deixa moito que desexar na casa, sin xogar ben, porque, bueno, realmente que non sei que xogou ben esta temporada en primeira división, pero bueno, pois bueno, puxolles difícil. O Atlético na casa pois non perdeu máis que un partido e empatou outro, e xogábase moito. Ahora ben, a hora do partido, eu creo que esos 20 primeiros minutos, o Celta non está entrando ben nos primeiros minutos, e iso pódese pagar. Non entrou ben en Sevilla co Sevilla, e menos mal que Guaita salvou aí un par de cousas e se salvou a situación. Non entrou ben o día do Villarreal, non entrou ben o día do Rayo Vallecano, non entrou ben onte, pero tampouco, teño que dicir que iso é algo que hai que ver, porque se Guaita non para o que para, non estábamos falando do mesmo partido. Xa sei que os porteiros están para parar, evidentemente, pero xa non estábamos falando do mesmo partido. Entón, iso hai que ter cuidado, porque en 2 goles te meten en 20 minutos e acabou o partido realmente prácticamente para o Celta. Dito iso, se teño algo que dicirlle a Claudio Giraldez, que estou con el, que o aplaudo, que hai que
pasarlles pois, os desaxustes que poida ter, etcétera, etcétera, porque é un cambio brutal de xuvenís a primeira federación e de primeira federación a primeira división. Teño que dicir que a min me pareceron os cambios moi tarde, os xogadores un pouco cansos, se notaba que estaban indo para atrás, xa non tiñan o balón e non era capaz de controlar o balón nos últimos minutos, e non me gustaron os cambios, mal feitos. Sinceramente, creo que non acertou cos cambios. Por lo demais, totalmente de acordo. O Atlético de Madrid non te gañou con unha xogada ben trenzada ni feita, sino un córner, un despexe que para mí non estuvo mal. O que pasa que ali estaba, curiosamente, Rodrigo de Paul, que é un gran xogador, para o balón co peito, deixa caer e manda ao ángulo. Pois está. Pero, evidentemente, así foi como gañou o Atlético de Madrid, non? Bueno, pois eu creo que eu saín relativamente satisfeito, bastante satisfeito, máis que outros partidos, moi satisfeitos, agardando que o mércores co Athletic de Bilbao, bueno, pois podamos ver a consolidación deste equipo. E hai que deixar como un din absoluto que Claudio se equivoque, pero hai que decirlo tamén, porque aquí enseguida se lanzaron as campas ao bo e hai que ir con calma. Esa experiencia me demostra que hai que ir pouco a pouco, que non hai que emocionarse de repente e viñerse abaixo tamén de repente. Hai que ir pouco a pouco e está sano, efectivamente, que digamos que se equivoca, pero con moito agarimo. Dito con moito agarimo e comprendendo, ademais, porque hai que comprender aos adestradores e aos xogadores. Que como dixo moi ben Brais Méndez, non son xoguetes de feria, monos de feira e como tamén se dixo, non se pode ter un deporte como o fútbol en que os traballadores están sendo insultados continuamente. Dúas preguntas rápidas para despedir a Rafa. Podo quedarme 5 minutos máis, sen problema, Antón, pero quería comentar, se non te importa, unha cousa raíz do que dicía Antonio e que esquecime antes de comentarlo. Claudio, o cal alabamos, etcétera, obviamente tamén se está equivocando en cousas. O Celta, efectivamente, ten un problema nos arranques do partido, que está solventando medianamente ben nos partidos como local ou no Sánchez Pizjuán, conseguiu remontar fundamentalmente os partidos de casa, pero que en algún momento te pode dar algún problema. E, por exemplo, mañán o Celta tería un problema se o Atlético de Bilbao, Deus non o queira, se adianta no marcador, porque agora xa nos estamos xogando cousas importantes. O Celta non ten ese grado de conexión nos arranques do partido precisa para un equipo de primeira división, repito, que está sabendo corregir en momentos puntuais, como os partidos de casa, pero que fora, salvo no Sánchez Pizjuán, lle está a custar. E outra cousa que dicía Antonio é que ben certa é que antes esquecíame de comentar. Os cambios que fai Claudio Giraldes son no minuto 88 de partido, é dicir, cambio en Caixa o 1-0. No minuto 88, Antonio que xogou no deporte deste, que foi porteiro, por eso sabe que os porteiros teñen que parar, pero que tamén son vos, porque el foi porteiro na élite, neste caso de balonmán. No minuto 88 poden resolver moi poucas cousas, é dicir, porque tes 5 minutos, ademais, no cal o xogo se está embarullado, está máis parado que activo, é dicir, el solamente fixer un cambio, Tadeo Allende, a partir de aí, de repente, no minuto 88 fai 3 cambios, e no minuto 92 aínda outro máis que o de meter a Miguel no terreo de xogo, cando o único que pode facer é pararte o ritmo do partido. Penso que son tardíos e con pouca capacidade para solucionar os tocos que fai o A iso referíame eu. Moi tarde, eu notei o equipo un pouco canso porque traballou moito ao longo de todo o partido, porque deixaron a pel, non se pode dicir nada máis. Para min reaccionou tarde, esperando que a ver se aguantaba, ao final polas circunstancias non aguantou. O cambio de Tadeo Allende a mí personalmente non me gustou. Eu pensaba que Dubica sería moito máis lóxico que saíse antes, que me canso un pouco de decir que non pode sacarse a Dubica 7 minutos, 8 minutos, e que o cambio de 92 non ten sentido, porque ademais eu fixeime no cambio, no televisor, e vin como, ao final, o árbitro houve unha xogada, é dicir, eso implicaba 30 segundos máis, houve unha xogada no que houve un choque, caeron al campo e perdeuse un certo tempo e ese tempo non se descontou. Entón, hai que, claro, eso é a falta un pouco, pois, quizáis de
de entender un pouco que o fútbol de primeira ten outro ritmo, outra vertixe, non? Pero nada que dicir, adiante, sempre con el. Sí, daba un dato, non sei se foi Óscar Méndez en Twitter, que dicía que o Celta adoitaba remontar cando puntuaba e que non se adiantaba nos partidos nesta nova xeira Giraldez, e que iso é algo ao que hai que prestar atención, porque na Liga non sempre é sinxelo remontar partidos, empatar ou gañar despois de ir perdendo. E, bueno, penso que iso pode ter que ver un pouco cos problemas do Celta para enchufarse dende o comezo dos partidos do que falabades vos. Por exemplo, estes primeiros 20 minutos nos que o Celta pois, non fixo un bo partido, pero despois sí que se repuxo e xogou de ti a ti en moitos momentos o Atlético de Madrid. Como ten que marchar Rafa, entón, a min gustaría escoitar o que pensa do partido do mércores. Sí, esa non pode marchar sin darnos a súa opinión. Claro, esa ia ser a derradeira pregunta para Rafa. Despois de perder co Atlético, chega outro equipo con camisola semellante e con nome semellante, o Athletic Club de Bilbao neste caso, un partido na casa importantísimo. Que agardas do Celta neste encontro e que o que crees que vai ocorrer? Son dúas preguntas nunha soa. Bueno, o que espero, que desexo, o que agardo é que o Celta consiga a victoria. A partir de aí, nunha análise un pouco máis amplia, veremos que Atleti nos encontramos un equipo que se lleva en Balaídos, nos 10 últimos partidos que xogou en Balaídos, gañou en 6, empatou, me parece que un par deles ou un, o Celta gañou únicamente 2 ou 3 partidos, un deles é certo que foi a temporada pasada. Eu non sei que Atleti nos imos encontrar. O Atleti prácticamente dixo adeus a súas opcións de disputar Liga de Campeóns a vindeira temporada, porque tería que gañar todo e perder todo o Atlético de Madrid. Penso que é prácticamente imposible que estas dous circunstancias sucedan, polo que non digo que de vacacións, pero non ten unha motivación a priori clasificatoria de cara ao partido do día de mañá. Eso é un arma de dobre filo que nunca sabemos, non? É dicir, se xogas con esa tranquilidade un equipazo como a ten o Atleti de Bilbao, que o amosou durante toda esta temporada, non só gañando o título de Copa, senón gañando aos primeiros equipos na competición de Liga, un equipo que entende perfectamente o xogar a contra, o xogar cun ritmo moi frenético de buscar a portería contraria, que un pouco o que pretende Valverde. Bueno, ese estilo de ida e volta que se amosou tamén no partido de ida, non? Que gañaron eles o final por 4-3, posiblemente será o que nos imos a topar no día de mañá. Pero tamén é certo que o Atleti leva unha serie de semanas despedindo xogadores que non van a continuar a vindeira temporada, con homenaxes e demais. Bueno, pois que non teñan esa pizca de intensidade competitiva a estas alturas, penso que debería xogar a favor do equipo que máis se xoga, que o Celta, que se gaña o partido, pode ser matemáticamente ou senón virtualmente estaría salvado. Entón, o que espero que o Celta o afronte con esa intensidade durante 90 minutos para poder conseguir a victoria ante un equipo que, repito, ten unha plantilla espectacular, que marca un ritmo altísimo no partido, que busca a portería contraria. E despois ver tamén como afronta o Celta. Antes, coincido co que dicía José Claudio Giraldo, non? Que a estas alturas determinados partidos deberían xa xogarse nun horario unificado, que sucederá xa na vindeira xornada. O Celta vai chegar ao partido de Balaídos sabendo como quedou o Mallorca, que xoga hoxe, e sabendo tamén como quedou o Cádiz ante o Sevilla, que xoga a 7:30 da tarde. O Celta vai saber que marcador lle ben, a priori tería que gañar sempre, pero o millor gañando lle serve xa para certificar matemáticamente a permanencia. Bueno, pois o que pido fundamentalmente é intensidade por parte do Celta e que se vexa mañá en Balaídos quen é cale o equipo que verdadeiramente se está a xogar algo importante no envite. Estou seguro que a grada vai animar, como está facendo de forma espectacular durante toda a temporada. Espero que as rotacións que realice Claudio Giraldes sexan feitas con criterio. Haberá xogadores cansos, seguro, despois do esforzo do Metropolitano. Espero a mellor versión como local, como está facendo nestes 2 últimos meses de Iago Aspas. E, bueno,
pois o Gallá que a vitoria se poida quedar en Vigo, o Gallá que o Cádiz no partido que xoga un par de horas antes non consiga vencer no Sánchez Pizjuán, e así, pois mañá podamos, non digo celebrar, porque creo que non é para celebrar, pero sí respirar, porque o Celta, a falla de 2 jornadas, ten certificada a súa presencia a vindeira temporada en Primeira División. Rafa, arriscaste a dar un resultado e tamén arriscaste a dicir se o Celta se mantén ou descende? Bueno, eso era pitoniso, son moi malo nisto, pero bueno. Arríscome a dicir o que me di o corazón. O corazón o que me di é un 1-0 no día de mañá, é dicir que vamos a ter que estar afogados ata o último minuto, pero o Gallá que sexa para ben, e obviamente pois se gaña mañá prácticamente o Celta ten certificada a permanencia. 1-0 no partido e aposto pola permanencia final de temporada. Rafa Valero, amigos e amigas celtistas, un dos meus periodistas deportivos favoritos en Vigo, un bo amigo ademais. Unha gran persoa, ademais. Unha gran persoa, por suposto, anímovos a que... pero eso decides porque non son objetivos, é dicir, non por outra cosa. Mesmo sendo obxectivos, creo que se podería decir tamén, non é cuestión simplemente de amizade. Seguide os seus artigos no Diario Marca, as súas retransmisións en Radio Nacional de España e, por suposto, o CIES Podcast en ciespodcast.es con Guada Guerra para saber todo o que está a ocorrer culturalmente, deportivamente, musicalmente, en todos os ámbitos na cidade de Vigo. Rafa Valero, moitas grazas por pasarte polo Bar Celeste e volta cando queiras. Son unha cousa relacionada con CIES Podcast, está ben que sempre digades os nomes de Guada e máis o meu, pero CIES Podcast somos 40 persoas. Ti estás entre elas, que por certo me dabas a boa nova de que por fin imos poder gravar cara a cara dentro de apenas unhas semanas. Está Antonio García Teijeiro, que cada mes nos trae unha sección maravillosa, ese respeto á poesía que ele ten a traveso de 3 poemas e unha canción. Non somos as caras máis visibles, pero detrás deste proxecto hai 40 persoas e hai un traballo coral e non cansareime de repetirlo constantemente. Pois moitas grazas pola parte que me toca a min e tamén a Antonio García Teijeiro, que está aí tamén ao outro lado da línea cibernética, e cando queiras voltar polos micrófonos do Bar Celeste, Rafa, aquí estaremos e, por suposto, en moi pouco tempo estaremos en persoa nese estudio do CIES Podcast. Unha aperta ben forte para os dous. Unha aperta moi grande, Rafa. Grazas. Antonio, como é iso de ver o partido do Celta por televisión? Porque sei que nesta ocasión falaches outro día, eu non vexo os partidos do Celta na televisión, pero nesta ocasión sí, foches a casa do meu tío José e ali con el víchelo o partido. Como se viven os partidos do Celta por televisión, Antonio? Eu os vivo fatal. A verdade é que non digo que quedei sen uñas, pero baixaron moitísimo de longitude, con uns nervios internos moi grandes, un medo sempre que se achegan á área do Celta. E decidín facelo porque pensei para min, o Celta en principio non ten nada que perder, porque en principio normal é que non. E se nos dá a alegría, pois vou a disfrutar. Vou sufrir, pero sufrir tamén sufro en baleiros, pero é outra maneira de sufrir. Entón, bueno, pois foi unha experiencia, bueno, xa bien este ano algúns partidos cando os poñían en Gol Televisión, pero agora xa levaba tempo sin ver o Celta fora e tamén quería ver como funcionaban, e a verdade é que non saín decepcionado, ni moito menos, si un pouco disgustado, porque foi unha pena que esa xogada illada nos privase dun punto que ben o merecíamos, non? Pero bueno, é fútbol e nada máis, pero non me arrepentín. A ver se o Celta solventase mañá a permanencia e poida ver o partido de Granada. Sí, por suposto. A ver se é certo, porque ver o partido de Granada coa salvación aí conseguida, pois é unha cousa un pouco diferente. Tiñamos algúns problemas
de comunicación, algúns problemas de, pois, que tiñen que ver coa tecnoloxía e, en xeral, cos meus problemas realmente coa tecnoloxía, porque xa sabedes que o problema da tecnoloxía xeralmente son as persoas que manipulan esa tecnoloxía, especialmente se son eu quen está a facelo. Pero están arranxados eses problemas e aí aparece, de repente, Fernando Rodríguez Esteves, que está perto do Estadio de Balaídos, como Fernando, sempre. mira que te busco sempre e non sei a que hora vas aos partidos, a que hora entras no campo, Fernando. Eu tampouco sei, pero chama cando queiras falar. Nada, un placer verte, Fer. Igualmente. Antonio non agardaba esta aparición de Fernando, pero aí está, non lle dixen nada de que estaba Fernando preparado xa para entrar. Encantado de velo. Ademais, Fernando, que xa apareceu o propio domingo no Bar Celeste Live dende Madrid, porque Fernando viu o partido no Metropolitano con Marta. Isto, Fernando, está a converterse case xa nunha tradición, que vas ver os partidos no Metropolitano, ¿no? Sí, bueno, hay un dicho que dice que el hombre es el único animal que tropieza 2 veces en la misma piedra, pues ahí estoy yo representando a ese refrán, ¿no? Efectivamente, volvimos a tropezar, pero sin duda alguna de las 3 veces que he estado en el Metropolitano esta ha sido la mejor, ¿no? O sea, la imagen del Celta este domingo nada tuvo que ver con las 2 anteriores, en las que el Atlético de Madrid pasó por encima desde el primer tiempo, ¿no? El primer objetivo era llegar al descanso con 0-0, se llegó y con un Celta, como decíais antes, de menos a más, ¿no? Nos costó mucho entrar en el partido y después nos rehicimos y afortunadamente nos rehicimos estando 0-0, ¿no? Hablabais también de los cambios. Bueno, es verdad que se hace el cambio justo, los primeros cambios cuando nos meten el gol, pero Claudio ya los tiene preparados antes de que marque el Atlético de Madrid. Lo que pasa es que, bueno, marca el Atlético de Madrid y al final todo se complica, ¿no? La forma de jugar y la forma de salvarse es la que el Celta ha mostrado en el Metropolitano y en otros partidos, ¿no? Pero el camino es ese, salvando el borrón contra el Alavés, ese es el camino, ¿no? Y yo por eso tengo mucha fe en Claudio y en que lleguemos a buen puerto más pronto que tarde y que el verano sirva para rehacer el proyecto con Claudio al frente, ¿no? Aquí hai un comentario que estaba a ver, un resumo que fai Crossface 67 que di: bajas no Athletic Club de Bilbao para o partido de mañá. Guruceta, Nico Williams, Muniain, Yuri e Sanzet. Non tiña eu esta información, pero aí está compartir a Crossface. Non sei se xa é noticia definitiva, pero se é así, a min estaba agardando un pouco a ver se saía esa noticia, porque outro día no partido que xogou o Athletic na casa tivo que retirarse Nico Williams por problemas físicos. Entón, como eso foi o domingo, o sábado o domingo, non sei cando xogou o Athletic, agora non me acordo, pero é igual, é pouco tempo. Sábado. Bueno, é pouco tempo para repoñerse, porque para min é moi importante que non xogue Nico Williams, sinceramente. O que non quere decir que o Celta vaya a gañar, ni moito menos, pero o fútbol do Athletic de Bilbao é un fútbol consistente de medio campo para atrás e unha velocidade tremenda entre os dous irmáns Williams, ¿no? Que se entenden a perfección e que son rápidos, e se o Celta arrisca e adiante a defensa podemos ter moitos problemas. Eso quizáis sexa unha das cousas máis importantes. Muniain non é importante, porque xa non xoga un rol importante. Sanzet, bueno, tamén mellor que non xogue, en principio, mellor que non xogue Sanzet, pero hai que deixar de fixarse niso. O Celta ten entidade suficiente, o Celta debería pasar un pouco de todo iso. Logo está ben que iso veña de agasallo, non? Pero é moito mellor que o Celta deixe de preocuparse das baixas, porque ás veces os suplentes te pintan a cara facilmente, que pense a súa actitude, sobre todo de saída ao campo, porque non sempre imos estar pendentes de que Guaita faga 2 ou 3 paradas que impidan o 0-1 ou o 0-2, que saian moito máis enchufados, moito máis conectados, sabendo que nos xogamos, sabendo que o Athletic de Bilbao, se nos mete un gol, ás veces é complicado meterllo, e que non pase o día do Villarreal, porque tamén empezamos así, recibimos un gol e menos mal que houbo a expulsión e o penalti estúpido,
porque senón iba a ser bastante difícil. Entón, bueno, eu confío no Celta, confío en Claudio Giraldez, como moi ben dixo, creo que era en absoluto, é dicir, hai que comprender que se pode equivocar, porque todos somos humanos, se equivocan os xogadores, tamén se pode equivocar o adestrador. Para mí se equivocou cando saca Tadeo Allende en vez de sacar de Ubicas, ese día, ese cambio foi nefasto, os outros xa foron moi tarde, pero ás veces hai que ver que os xogadores están un pouco cansos e hai que tomar unha determinación. Espero que isto non pase o mércores, porque hai que gañar, como se sería extraordinario que o Celta gañase, porque eu non creo, sinceramente, que o Cádiz gañe no Sánchez Pizjuán. Sí, iso é realmente importante. Penso o que di Antonio dende o punto de vista de que o Celta realmente leva todas estas xornadas dependendo de si mesmo, realmente, para manterse na primeira división. É importante ver o que fan os demais, pero máis importante aínda é ver o que fai o propio Celta. En ese sentido, ese dato, Fernando, Antonio, de Óscar Méndez, que dicía que o Celta non se adiantaba con Giraldez prácticamente en ningún partido, parece un dato interesante, non? Como ledes vos iso? Que é o que ocorre no Celta para que iso sexa así? Fale, Fer, pero eu digo que eu vexo en clave de perigo. Decía yo que además de Nico, ojalá tampouco viniera Iñaki Williams, ¿no? Ya sería completar el cuadro. Aí xa estás pedindo moito. Ya, bueno, pero por pedir. Y bueno, antes hablabais del Athletic de Bilbao. Bueno, yo creo que el partido, es verdad que normalmente Giraldez cuando gana empieza perdiendo. Y ojo con este tipo de partidos de que hay que ganar sí o sí, porque el Celta no suele funcionar bien con los partidos en los que hay que ganar sí o sí. El Celta se suele atascar. Y la gente, con la ansiedad que suele mostrar, no suele poner las cosas tampoco muy sencillas. Es decir, yo creo que hay que ir con tranquilidad en este partido, sabiendo que va a ser un partido largo, que el partido no se va a resolver en el primer cuarto de hora, y hay que tener paciencia tanto dentro del equipo como en la propia afición, ¿no? Creo que es verdad que hay que ganar sí o sí, porque bueno, es un partido clave, pero ojo, porque el Celta no se suele manejar bien en estos partidos con esa presión, ¿no? Lo bueno, en parte, que vamos a saber el resultado del Cádiz y del Mallorca hoy, ¿no? Pero insisto, somos un equipo que históricamente estos partidos de ganar sí o sí, pues por H o por B se nos atascan. Y ya sea por una decisión del árbitro, por mala suerte, por entrada, antes decíais que estamos entrando mal en los partidos, es verdad, nos está costando entrar bien en los partidos desde el principio. Entonces, ojo con eso, porque claro, jugándonos lo que nos estamos jugando, por lo menos sí que sería bueno modificar esa forma de entrar, ¿no? Hablaban ahí de cambios los espectadores del Bar Celeste, algunos cambios en la alineación. Puede que salga con un tridente también bastante ofensivo, Claudio Giraldez, ¿no? Con Dubicas, Yago Aspas y me parece que Larsen. Decían Larsen, sí. Sí, habrá que esperar, ¿no? Pero bueno, me lo creo perfectamente. Claudio es un entrenador valiente, lo ha demostrado desde el minuto 1, que ha entrado en el Celta y él va con sus ideas a muerte, ¿no? Y es un entrenador muy joven, pero ya con mucha personalidad, ¿no? Es lo que me sigue a mí, pues realmente abraiando, ¿no? Que diríamos en galego de esta... Menos mal que dices unha palabra, Concho, menos mal. Antonio, como ves ti iso do Celta non adiantándose? Que pasaba tamén con Benítez, non é unha cuestión simplemente de Giraldez, pero é algo que lín nun artigo... Eu xa che digo que o vexo en clave de perigo, porque iso é moi perigoso. Podes decir, se non chega a pasar o que pasou, xa sei que son cosas do fútbol e tal, co Villarreal levantar ese 0-1 nos ia a costar moitísimo. A min iso dame moitísima, me dá moitísimo medo. Non me gusta ter que remontar, non me gusta, tampouco vexo que eso sexa algo positivo. É positivo porque non tiramos... Non, é importante que o Celta sexa consciente. Unha cousa é a intensidade e outra cousa é esa presión psicolóxica, que é o que di Fernando, que non llevan ben aos partidos ao Celta. Esa presión psicolóxica ás veces non son quen de sair de aí.
iso é un perigo. Outra cosa é intensidade, unha intensidade controlada, evidentemente, non te vas cargar de tarxetas ou de cartóns amarelos enseguida porque empezan os medos. E, bueno, eu creo que o Athletic de Bilbao é un equipo físico e rápido. Eu creo que son as súas características, un bo porteiro, ademais, un bo porteiro, un equipo físico e unha velocidade moi grande nas transicións. Supoño que Claudio está moi estudado todo isto, porque hoxe en día ninguén sorprende a ninguén. Eu penso claramente que é consciente do perigo que supón que te collan a espalda, non? Que te collan as costas. É dicir, eso, ele é consciente e ao mellor non podemos sair coa defensa moi adiantada a ver ese medio campo como traballa para soster o balón, a ver como basculan os dianteiros, medio campo dianteiros, medio campo cara atrás. Hai que ter moito cuidado, non podemos recibir un gol pronto, porque senón as cousas se expoñen, porque non é só a dificultade de meter o gol a un equipo que se fai rocoso atrás, sino non é iso só, sino que é o mazazo persoal que van levar os xogadores, o mazazo psicolóxico que pode levarnos a unha desorde total, a non saber, a un estar moi tocados, non pode ser. Entón, moita cabeciña, efectivamente o partido dura 100 minutos aproximadamente entre unhas cousas e outras, e non, unha cousa é a intensidade, outra cousa é a precipitación, que non nos precipitemos para perder balóns, para que así desa maneira teñamos o control do balón, que é o que lle gusta a Claudio Giraldez, e a partir de aí impedir que nos collan a contrapé, porque a min é o medo que me dá, non? Pois hai aquí un comentario de M35 que di final en el Sadar 1-1, o Mallorca empatou. O Mallorca, Antón, o Mallorca sinceramente non me preocupa. A mí o que me preocupa é que o Celta e o Rayo Vallecano e o Cádiz empaten a puntos. Porque se dá ese triple empate, o Celta baixa. Eu creo que non se vai dar. Entón o Mallorca que tire para adiante, porque eu creo que o Mallorca non vai pasar, non vai sufrir, sufrir o normal, pero non vai estar entre os que se descendan, non? Eu creo que o Mallorca ahora xogará en casa o próximo partido, o Mallorca, bueno, vai tirando para adiante, pero o importante somos nós, volvo a repetir, somos nós, deixemos de mirar, temos que mirar o do Cádiz, non? O do Cádiz sí, porque claro, antes sí como non imos ver iso. Por cierto, que el otro día en Madrid, una ciudadana que estaba en Madrid y era de Sevilla, nos adelantaba que en Sevilla hay rivalidad contra el Cádiz. O sea, que es algo que yo no sabía. No, sí, pero eso é estupendo. Pero aparte diso, a afición non está moi contenta co Sevilla. Non poden perder ese partido, sabes? É dicir, non se xoga en nada. Bueno, xóganse porque non están facendo unha boa tempada e evidentemente a xente exíxelles, evidentemente exíxelles e non van tirar o partido. É dicir, estou plenamente convencido. É máis, estou plenamente convencido que o Sevilla vai gañar o partido. Sinceramente, estou convencido. Logo poden pasar mil cousas e que non se dean. Pero non vai ser por falta de interese nin por desación. Non, eu estou completamente convencido de que non vai pasar iso. Pero se iso fose así, o empate... E se enda por riba o que di Fernando, pois moito mellor, claro. Claro, pero o empate do Celta mesmo nese caso de que perdese o Cádiz non é dabondo, porque ese triple empate todavía necesitaría un punto máis. Podería ocorrer, pero simplemente falaba dese 1-1 porque Crossface pide que faga un repaso da clasificación, pois a clasificación está 15º Mallorca con 36, 16º Rayo con 35, 17º Celta con 34 e 18º o Cádiz con 29. Granada e Almería xa na segunda división. Entón, esa situación nestes momentos, despois dese empate a un gol, era por iso que o dicía. No, está ben. O que pasa é que se o Celta gañase tal como está a clasificación, gañase, puñase por riba do Mallorca, incluso. Sí, claro, efectivamente. Iso é o que está a pero claro, se o Celta gaña, é moi máis factible que se puntúe en Granada e ao mellor tamén se lle gaña a Valencia, porque todo é que... Claro, son todas contas do gran capitán, pero hai que... Claro, pero a pesar de que hai que centrarse... Eso sí, se gana o Cádiz, ollo coa presión.
Aí está, esa era a pregunta, porque Crossface di, si gana Cádiz, Sí, sí. ojito a la presión Ahí con la que está. vamos a entrar a jugar. Ahí está. Na presión imos entrar igual. Home, si perde con menos presión, evidentemente, pero hai que deixarlo solventado. Porque, como dicía Rafa tamén, non é que vayamos celebrar nada, pero, hombre, polo menos o último partido, me apuntaba alguén outro día, que sexa para celebrar un pouco o centenario, porque este ano non o celebramos, como che dicía eu, non sei se falaba contigo onte diso, Antón. Non celebramos o centenario. Primeiro porque a directiva nefasta non lo roubou, e despois porque é un sufrimento domingo tras domingo, semana tras semana, que non nos deixou saborear nada. O único que de verdade saboreamos é Oliveira dos 100 anos. Eso é maravilloso. Eso é... Bueno, hai aquí unha pregunta tamén sobre o Oliveira dos 100 anos, pero mira, aquí el Cumbias, que hoxe non está, Joaquín, porque sei que o domingo traballaba. Nada, pues, a Joaquín voulle dicir o de pues sempre. Bamba xoga 10 minutos, non remata unha xogada, fai un pase, se pode dir o segundo botan e quitan o balón, e claro, se xoga con espazos é moito mellor. Pero falo de Bamba. Bamba para min é unha enorme decepción. Que conste que el Bamba hizo lo mejor, yo creo, de toda su temporada. O sea, ese regate que hace la banda es lo mejor que le he visto en todo este año. Sí, sobre todo hizo unha xogada preciosa ali xunto a liña de cal. Preciosa, pero bueno, pero no compensa, no compensa su temporada. En absoluto, vamos. O sea, para mí foi un fracaso absoluto, entendendo ademais que un xogador con clase. Pero realmente nunca atopou o seu lugar aquí en Vigo, e dende logo un xogador como a él, evidentemente que non é capaz de irse de ninguén, porque non é capaz. No. En un contra un é imposible que se vaya. El otro día, la vez que se había ido, la vez que se fue, resbaló, pisó el balón y se cayó. Eso resbaló. E outra vez que se foi, quitaron o balón por detrás porque foi tan lento que lle quitaron o balón por detrás. Entón, por iso é con moito agarimo para o noso querido amigo Joaquín, que tan bambista, pero sinceramente que vaya cambiando de nome para próximo. Bueno, quería decir simplemente que non está hoxe Joaquín aquí connosco porque o domingo tivo que traballar, entón pois non quería molestar hoxe, non sei se puido ver o partido ou non, entón pois por iso non está, pero voltará. Bueno, está Fernando. Temos a Fernando aquí e quería preguntarvos tamén se pensades que para un partido como o do Athletic Club de Bilbao realmente ese tridente atacante de Aspas, Larsen e Dubicas é unha boa opción neste partido en particular, porque xa falábamos outro día de que, evidentemente, poden xogar os tres xuntos, pero sería unha boa idea que xogasen os tres xuntos perante o Athletic Club de Bilbao? Hombre, yo creo que por encima del esquema está lo que decía antes Antonio, ¿no? La intensidad sin convertirla en precipitación. Entonces, con esa base, a mí el sistema me preocupa poco. O sea, el esquema me preocupa poco. Si hay un compromiso de los 11 jugadores, si hay una intensidad, si hay una plasmación de lo que realmente estamos jugándonos, que se note que nos estamos jugando algo más que el Athletic Bilbao. Y después el esquema, a mí realmente es que me preocupa poco, porque si yo veo un equipo, pues eso, con las líneas juntas, todos compenetrados, es decir, con esa idea de siempre, tienes un balón y miras hacia arriba, no miras hacia atrás. Si esa idea permanece, ¿vale? Como se pudo mostrar también en el Metropolitano, con sus malos ratos, como los pasamos, al final el esquema es lo de menos, ¿no? Y si eso funciona, al final da igual que haya uno, dos o tres jugadores, porque como lo decía Giraldez y lo decía Benítez en su momento, al final el esquema es un dibujo, luego los jugadores se mueven, ¿vale? Y si esos movimientos son buenos, pues el esquema para mí da igual. O sea, para mí es primordial la actitud y sobre todo mañana, pues eso, la conciencia y el estar con los 5 sentidos metidos desde el minuto 1, no desde el minuto 15 o desde el minuto 20, desde el minuto 1. Entonces, estando así, el esquema creo que pasa a un segundo plano. Antonio, como ves ti iso? Bueno, pois eu non son adestrador, non podo meterme na cabeza, todos somos adestradores, todos temos o noso equipo, pero claro, as circunstancias son as que son, o Athletic presenta
ademais uns esquemas complicados. Eu creo que hai que reforzar o medio campo, é fundamental que o medio campo funcione, que funcione en plan destructivo, pero tamén que funcione en plan creativo, non? Entón, a mí preocúpame moito máis o resultado do medio do campo, do traballo que se ten que facer no medio do campo, que se xogan xuntos Larsen e Bamba nesta ocasión de saída, non? Eu creo que poden xogar nun determinado momento en función tamén, bueno, pues de o planteamento que faga o adestador, pero a mí non me preocupa, sinceramente. A mí o gran defecto que estou vendo o Celta é o medio campo, por eso xa o levamos dito moito tempo, é dicir, e iso que Beltrán, que sempre foi un xogador que admirei dende que chegou, ainda que despois pasou máis momentos, Beltrán está indo a máis, está a notarse tamén. Pero claro, Beltrán non pode correr, roubar e crear. É imposible totalmente. Primeiro, porque non está dotado técnicamente como para ser un gran creador, pero que tampouco é un torcebotas. Quero decir que ele é un destructor, é un home que corre moito campo, ás veces corría como polos en cabeza, pero era porque non había esquema, porque había unha desorde total e el, pues, desordeado total, non? Así que realmente a min eso non me preocupa, entón, o que sí me preocupa é que o medio do campo teña que ser sexa un centro do campo sólido, porque para gañarlle a partida Athletic de Bilbao hai que ter un centro do campo sólido. E non deixar de sorprender. A mí hai dúas cousas que me preocupan. O centro do campo, por suposto, e despois a defensa, porque a defensa... Pero están relacionados, Antón. Sí, por suposto que están relacionados, pero que ás veces algún erro defensivo importante contra un equipo como o Athletic Club, tanto se xoga algo como se non se xoga nada ou pouco, pois é o que ás veces decanta un partido. Pero iso é o que dicía, iso que se pode decir do sistema. O sistema do Celta é bastante arriscado. Xoga con 3 centrais e 2 carrileiros. Pero claro, un carrileiro é Hugo Álvarez. E Hugo Álvarez non defende. É dicir, que eso é un problema. É dicir, e logo Mingueza, que é outro carrileiro, tampouco defende. Moi alá, sempre estás tremendo que faga unha. Eu cando están co balón dentro da área, está Mingueza por ali, ou outro calquera, pero Mingueza, teño medo que no seu afán de que queda roubar o balón, pois lle pega unha patada, piten penalti. Claro, entón, iso a min sí que me dá medo, non? Pero para iso teñen que sentirse, por exemplo, eu creo que Jailson está sendo unha sorpresa para min, evidentemente teño que entrar a mea culpa porque nun principio pensei que era un xogador que non valía absolutamente para o noso equipo. Estou encantado da súa colocación, da súa inteligencia atrás e da súa inteligencia pasando balóns, porque non só perdelos. Non digo que non perda algún, porque todos perden balóns. Non é Unai Núñez. Non é Unai Núñez que cada partido te mete en un lío de moito cuidado, non? El otro día otra vez. É importante que os defensas se sintan acompañados do medio campo e que ese medio campo sea potente. Para min, a clave do partido está no medio do campo. Dicía, non sei, alguén no chat, non sei se foi M35, que alguén dixo que tiña dúbidas mesmo de que Iago Aspas xogase de cara neste partido. Eu penso que Iago Aspas vai xogar de cara neste partido nos partidos que restan ata o final da tempada, porque evidentemente é un xogador que probablemente nestes momentos finais sexa, dende un punto de vista psicolóxico mesmo, e non só de fútbol, pero máis aló do fútbol, dos máis importantes para xogar estes partidos. Entón, eu penso que Iago Aspas para o partido fronte ao Athletic Club é un xogador que, sen dúbida, sae de cara sen ninguna dúbida, indiscutiblemente. O mesmo co porteiro Guaita. Que xogadores, esta non é unha pregunta sinxela, pero para este partido, que xogadores pensades vos que, ademais deses dous, teñen que sair de cara sen dúbida, que son totalmente indiscutibles para un partido tan importante como o Celta Athletic Club de Bilbao? Hombre, pues hablaba antes Antonio de uno que yo ya vengo diciendo que está creciendo mucho desde que llegó al Celta, y hablo de Jailson. De hecho, en el partido horrible que jugamos contra el Alavés, yo destaqué a Guaita, por supuesto, y a Jailson. Era de lo poquito que se podía destacar. Es un jugador
que el manejo de balón lo realiza como pocos. O sea, no recuerdo un jugador desde hace muchos años que maneje el balón como lo maneja él, con la tranquilidad y la autoridad con la que lo hace él, como si llevase aquí ya pues muchísimo más tiempo del que lleva realmente poco. Y después, pues eso, lo que decía Antonio, ¿no? Lo preciso que está haciendo con el pase, o sea, varias cosas, ¿no? Ocupa muy bien su posición, puede jugar de medio o de central. Entonces, para mí, ya eso tiene que salir de cara mañana, porque estarías cortando el crecimiento de un jugador que yo lo dije el otro día también, o sea, yo me lo quedo, sinceramente, ya para la próxima temporada, sin ningún tipo de dudas. Y eso que va a haber que hacer mucha remodelación, como seguramente estén pensando muchos, en esta plantilla, pero para mí Jailson es un fijo, ¿no? Y después, ¿cómo tiene que salir de cara? Hombre, se está hablando mucho de Dubicas, ¿no? Que merece más, y es cierto, las estadísticas están a su favor. Lo que sucede es que, bueno, el trabajo que hace Larsen... Ahí está. Es otro estilo. O sea, es decir, ahí está. Es verdad que Dubicas es un rematador, sobre todo con la cabeza, que eso es oro en paño, lo que tenemos ahí con Dubicas, ¿no? Pero claro, es que el trabajo que hace Larsen hace un trabajo global de e cansa moito a defensa, moito a defensa. Claro. Tamén se cansa. Claro, pero sí ese trabajo. Entonces, bueno, yo lo que sí creo es que a lo mejor el cambio de Dubicas tiene que hacerse antes. Eso sí que lo creo. Pero, exacto, claro, ponerlo de titular, a lo mejor en este tramo que estamos ahora padeciendo, digamos, igual es precipitado. Pero sí que tiene que tener protagonismos, que lo demuestra cada vez que sale, ¿no? Entonces, bueno, pues puede ser el inicio, es un jugador joven, puede ser el inicio de una buena trayectoria de Dubicas en el Celta, pero bueno, los inicios a veces son así, no son saliendo de titular. A veces sales, pues eso, unos minutos y lo haces bien. El año que viene, pues sí, a lo mejor ya puede ganarse la titularidad desde cuando la temporada esté en blanco y podamos empezar a dar pasos seguros, ¿no? Ahora mismo creo que no estamos en momento de hacer experimentos, creo que hay que amarrar cuanto antes la permanencia y bueno, pues yo seguiría apostando por Larsen ahí arriba. Y ojo, lo de Carles Pérez, que lo decía alguien ahí antes en el chat, no lo veo mal. Sacar a Carles Pérez es verdad que es bastante irregular, pero tiene un nervio que no tiene muchos jugadores y, por supuesto, está muy por delante de Bamba. Eso lo tengo clarísimo. A pesar de todos sus fallos y todos sus defectos, creo que Carles Pérez está por delante de Bamba. Y si alguien tiene que ser titular de esos dos, es Carles Pérez en este momento, ¿no? Así que yo daría esos nombres así de entrada, ¿no? Xa que decías eso de Dubicas, Fernando, realmente a mí o que me preocupa de Dubicas é que co pouco que leva xogado nesta tempada que realmente vai a seguir na vindeira tempada, porque realmente sí marcou goles, pero tivo moitos menos minutos dos que debería. Non estará Larsen na semana na tempada vindeira. En teoría no, claro. En teoría non estaría, claro, evidentemente, porque o Celta ten moitas ganas de vendelo. Hai mucho que trabajar, verano en la oficina. Antonio, a mesma pregunta, cal destes xogadores, a máis dos que xa mencionou Fernando, que xa amentei eu, cales serían outros para ti? Eu faría unha defensa, un centro de defensa con Jailson, porque a min Jailson gustame máis de central que vai cara adiante un pouco, máis que como centrocampista. Pero bueno, eu faría unha defensa para empezar, Jailson, Starfelt, que estuvo moi ben outro día, e potente, e Carlos Domínguez, ¿no? Eu a verdade que Unai non sei, igual dice iso e el pobre que Carlos ya se le han dado 2 años a Unai y ya es suficiente, o sea, ya o sea, por eso. Vale. Entón, para mí me parece que esos tres podrían formar, seguiría con Mínguez a pesar de todo, ainda que Manquillo podría defender, pero aún non, e dende logo seguro Beltrán, por suposto. Fran Beltrán é indispensable neste equipo, guste ou non guste, creo que se foi moi injusto con este xogador. Larsen para min tamén é moi necesario porque se parte a cara. Esa que falla despois, pero es que se desgasta. E desgasta a defensa tamén, porque os defensas con él agarran, andan tirando, eso todo son... E, por suposto, claro, ya para lo demás, bueno, por suposto, Guaita, non, porteiro, creo que por fin temos porteiro, por fin temos porteiro, e todos os que dicíamos con todo o respeto do mundo que Iván Villar era un bo suplente, ahora creo que Vicente Guaita que demostrou que é o porteiro que ten que ter o Celta, e que pode dar un ano máis se non se trae outro mellor, evidentemente, porque tampouco os porteiros... Bueno, tiene firmado un año máis, que yo non lo sabía. Por eso, pues, mellor que o... Eu penso que vayan pensando noutro, mentre o ano que ven
Vicente Guaita continúe tal, porque non é o que pare, que para. Pode ter erros, que ten, porque teñen todos. Mira, pregunta a Neuer se hai fallos. Pero é evidente que dá unha tranquilidade á defensa, que é capaz de avisar, de colocar e tal e cual, que eso os defensas captan, sabes? Captanlo perfectamente, saben que aí hai seguridade, que lles va a botar unha pequena man para corrixir algunhas cousas. O que pasa é que algúns son tan nefastos como Unai Núñez que en fin, sinto moito porque logo por arriba un tipo que vai ben e tal, pero eu creo que quere facer cousas que non sabe. E aí onde... El otro día quiso salir con el balón jugado desde la defensa hasta el medio campo. Si dices tú, no, o sea, al principio está bien, pero no sigas tú, porque la vas a perder y efectivamente la pierdes. Se limitase a defender o balón, si se defendese a soltar o balón e non xogar e querer facer o que non sabe. Claro. Quería hacer la jugada de Cáceres, que también hacía Cáceres, que de repente cogía el balón y se recorría el campo, pero era Cáceres, non era... Pero eu notei neste partido do Atlético de Madrid... Eso facía Araujo mellor que él. Facía Araujo mellor que él. Eu notei do partido no Metropolitano que ás veces o Celta quería sair co balón controlado, xogado en detrás, en demasiadas ocasións, non? Ás veces non é mala idea pegar un patadón arriba e que non haxa problemas en defensa. Pero eso é ADN Giraldez, Sí, pero precisamente que ás veces se dicía de outros adestradores que facían iso demasiado, eu estou de acordo que iso é un bo xeito de sacar o balón, pero se continúa a facer demasiado, pois ás veces está a arriscar. Moito risco. Demasiado risco, sí. Permíteme que lle mande un saúdo especial a Vicente Zúñiga, porque é tan majo comigo. Vicente, nada, que vexo que estás en Huelva. Carai, hai que ser celtista dende Huelva, pareceme moi ben. Eu este ano non perdín un só partido en Balaídos, ningún. Fixen todo posible para que non poidamos, que as cuestións literarias non chocasen cos partidos do Celta. E realmente sería un placer para min poder compartir contigo un partido en Balaídos, claro. O que pasa que agora esta directiva ainda non dá eso que daban aos abonados históricos unhas entradas sí, certo. Eso levouno a pandemia. Bueno, a ver. Pero nada, un saúdo moi cariñoso, Vicente. Quería tamén, Antonio, Fernando, preguntarvos que pensades que é ou cal pensades que vai ser o papel dos seareiros e as seareiras celestes. Agardades para este partido recebemento, algunha cousa así especial? Oficialmente. Non sei se vai a ver. Sí, lo va a ver. A las 8:15 están citados los aficionados en tribuna. A las 8:15, o sea, ojito con la previsión. Y sí, lo va a ver. Yo creo que, a ver, es que realmente en teoría contra el Valencia ya la cosa tiene que estar decidida, con lo cual es ahora o nunca ya el último recibimiento. Muchos hemos hablado de esto. Yo creo que es positivo que se haga. Entiendo que los jugadores van a sentir ese ánimo. Y bueno, otra cosa es que eso se transforma en presión y en ansiedad, claro. Eso es lo que hay que controlar. Pero que haya un recibimiento a mí me parece bien. Eu son escéptico cos recibimentos, o que si son moito máis amigo do apoio durante todo o partido, non? Eu creo que a bancada de animación está facendo un traballo moi bo ao longo de todo o ano, mesmo cando sacaron algunha bandeira palestina que eu agradecí, pero fora diso o público de Balaídos é bastante frío. Eu creo que, bueno, o público de Balaídos non, somos bastante fríos, eu son bastante frío. Eu eso de estar animando e aplaudindo non son. Ahora, eso sí, está esperando que, tamén é certo que está esperando que o equipo pode estar moi baixo e moi frío. E se despois hai unha xogada, enseguida se veñen arriba. Quero decir que é como unha fluctuación entre o que fai o equipo e os seus propios sentimentos, non? Entón, bueno, o público temos que estar con eles, temos que evitar asubiar nin reprochar nada a un xogador noso bueno, animar os que teñen que animar, que para eso van a grada de animación, que supoño que teñen vantaxes, non?
Tienen el cielo ganado, yo creo, los de la grada de animación. Totalmente. Sí, ti decías, Antonio, que esa grada de animación foi unha boa idea porque cambia un pouco a atmósfera dos partidos, non? Totalmente. É dicir, o público de Balaídos sempre foi frío. Globalmente. Non xélidos, pero fríos. E a grada de animación cambia totalmente. Xa dende que comeza a Oliveira dos 100 anos, aquilo xa é unha loucura. E ademais fai que todo o demais empecen a sacar as bufandas, tal e cual, canten, bueno, é precioso, é realmente maravilloso. Ese, para min, é o ánimo e o alento. O dos recibimentos, bueno, vale, pero tampouco lle dou demasiada importancia. Es verdad que el público de Valles es frío, pero yo añadiría otro adjetivo, frío pero comprensivo. Creo que es una afición comprensiva con los fallos, es muy respalda mucho al jugador cuando falla, porque claro, este domingo que estábamos Marta y yo en el Metropolitano, veíamos que a la mínima de cambio, con jugadores realmente de una categoría brutal, en el Atlético de Madrid, Griezmann, etcétera, pues se les criticaba al poco de hacer alguna o de desaparecer o de no hacer un buen partido, se les criticaba, ¿no? Entonces decía Marta que había que ponerlos a estos aficionados un mesecito con un equipo, pues eso, modesto, ¿no? De nuestra nivel. Eso non se pode facer porque todo está en función do equipo do que sí, claro. O sea, ellos tienen unha exigencia... O Atlético de Madrid, o cuarto posto, non lles gusta porque foi un desastre absoluto para as aspiracións e porque non hai ningún equipo que realmente digas, porque o Madrid sí é o menos malo, pero tampouco é que faga un fútbol que enamore, non? Ten mellores momentos e ten xogadores que resolven. Pero o Atlético de Madrid pues está sendo un fracaso, non? Porque ves que o equipo que vai fora e palma, vai fora e perde en Cádiz 2-0. Ti que es que o Atlético de Madrid pode perder en Cádiz 2-0. Que tal? E claro, despois... Pero bueno, todo está en función das expectativas. As expectativas do afeccionado do Atleti é estar aí arriba loitando pola Liga e o noso é estar tranquilos, non? Eu que lembro da afección do Celta de cando, pois, durante moitos anos fun a Balaídos con Antonio, é que era, sí, unha afección un pouco fría, pero tamén tiña que ver un pouco o lonxe que estaban as bancadas do... Bueno, iso foi... O da bancada, Antón, eso verás que o da bancada de marcador onde está agora, eso lle dá algo especial. E non quero pensar cando estea de gol, non? Eso pode ser realmente excepcional. Eso axudou moito, Antón, lo que ti dis, porque aquilo era tremendo. Ter unhas pistas ao redor do campo, eso era... Eso foron, debemos de catades, foron desaparecendo todas esas campos que tiñan pistas de atletismo ao redor, porque mira a propia Real Sociedade, non? Que tamén... Sí. É que eu lembro pois ver un par de partidos da Premier League nos anos 90 en Sheffield, no famoso, nalgúns casos tristemente famoso Hillsborough en Sheffield, do Sheffield Wednesday, e a min gustame eses estadios estilo inglés coa bancada moi perto do campo, non? E eu botaba de menos xa nesa época que Balaídos non tivese Pois só queda unha bancada para que se cumpra ese desexo de que sexa un campo de fútbol, realmente, que é o que é. Pero o que quería dicir, ademais diso, era que eu penso que en xeral a afección do Celta é unha afección que é exixente cos xogadores, é entendida en xeral, pero que, como dicía Fernando tamén, apoia os xogadores, non? Penso que iso é importante. Separar a idea de que un poda ser exixente, pero ao mesmo tempo tamén comprensivo cos erros, porque, ao final, os xogadores son persoas que cometen erros. Hai algúns que cometen máis erros que a outros. Pero tiene que ver con la historia, decía Antonio muy bien, ¿no? Tiene que ver con la historia de cada club y las exigencias y el contexto. Y al final, bueno, nosotros nos dan un caramelito pequeño como un córner y lo celebramos mucho. Eso en el Metropolitano les da la risa. Entonces, bueno, son cosas diferentes. Sí, por certo, bueno, non hai que esquecer, eu hoxe quero dicir algo xa para rematar, porque sabes que até hasta piques de aparecer, eu eso non o perdoo. Pero mira, hai unha cosa que me gusta, que dicer, ás veces falamos do Celta como equipo pequeno, ás veces as directivas do Celta fan un equipo pequeno, máis que outra cosa, porque estiven vendo outro día unha clasificación dos equipos españoles en Europa. Españois en Europa. O Celta, neste momento, é o 13º equipo
que máis veces xogou en Europa. E contando cos equipos de primeira división, neste momento é o 10º equipo que máis veces xogou en Europa, 10, porque non está o Deportivo, non está o Zaragoza, tampouco está o Español. Entón, iso de equipo pequeno, residual e tal e cual, hai que eliminar. Non se trata de sacar peito, pero somos un equipo moi digno, un club moi digno, que ao longo de 100 anos é o 11º ou 12º equipo que máis anos estivo en primeira división, o 13º equipo que máis veces xogou en Europa. Bueno, non hai títulos, vale, pero non todos os equipos eran títulos. La Intertoto. Bueno, aparte da Intertoto. Bueno, que é unha risa, pero tamén se lle gañou a equipos un pouco difíciles, porque... Sí. Pero bueno... Sí, a mí o que non me gusta da Intertoto é que houvese máis dun gañador cada ano, ¿no? Claro, hubo 3. Iso é o máis difícil para xustificar o título, ¿no? Pero bueno. Temos que ter o orgullo. Somos un equipo pequeno, sí, pequeno contra os grandes, pero non somos máis pequenos que os Getafes e que todos os que están por aí. Non somos máis pequenos que a eses, ni somos máis pequenos que a Las Palmas, ni somos máis pequenos que todos eses, non somos máis pequenos que a eles. Moldes, aí unha cousa importante, en límite salarial tamén somos o 10º, se non lembro mal, aínda que nos venden outra cousa. Por eso mesmo. Entón, o que non pode ser é que as directivas, cos seus contos macabeos, que creen máis que os parvos, pois nos están vendendo, que non podemos máis, que somos un equipo pobre, deixémonos de historias. Non se trata de querer ser máis do que somos, pero tampouco menos. Sí. Celta é un equipo que dentro do que é a xeografía futbolística dos anos no Estado español, Antón, digo a propósito, en España, pois está aí entre os equipos. Ser 11º non está nada mal con todos os equipos que hai, que hubo e que pasaron por primeira división, que bueno, que en fin, que a culpa de ese hai que sacar ese complexo, non? Ese complexo de inferioridade que ás veces temos de maneira injusta. Igual que non debe haber un complexo de superioridade, sí debe haber... Claro, por supuesto. Ademais, o que di aí en absoluto tamén é certo. Es que hai que quitarse de la cabeza que somos de pelear el descenso, hai que modificar esa mentalidad que se ha instalado en los últimos años. Muy ben, en absoluto. É importante que pensar que o Celta non ten a obriga de ir a Europa, pero sí ten a obriga de non estar pelexando polo descenso todos os anos. Claro, exactamente. Estou de acordo en absoluto. Totalmente. Non pedimos aquí que vayamos a Europa, eso Fernando e máis eu xa falamos moito, verdad? Noutros, bueno, aquí no Bar se falou moito, non é un obxectivo Europa, si ven, maravilloso. Hai que ir traballando e que veñan despois os objetivos. Yo siempre digo, cuando Berizzo llevó al Celta a Europa, el objetivo inicial no era ese, se consiguió porque se fue pensando, se fue trabajando partido a partido y de repente nos unas jornadas y dijimos, vaya, que sí se puede, pero lo dijimos cuando se estaba acabando la temporada. Entonces yo creo que ese es el camino. Claro, o sea, y tamén o que din absoluto, Fernando, se hai para máis, sí, pero eso es también responsabilidad nuestra exigir que sean ambiciosos, porque la gente lo merece. Claro, o problema, en algúns casos, do Celta nestes últimos anos ten que ver con iso, con unha falta de ambición, de facer unhas apostas que non fosen só apostas económicas, e que fosen tamén apostas deportivas. Que non se fixeron apostas deportivas, Antón. A última aposta deportiva que se fixo foi con aquela, como se chamaba, da canteira, ¿no? Cando viñeron todos os... Sí, a Operación Retorno, ¿no? Operación Retorno. Aí hubo un intento e tal e cual, pero hasta foi feito cos pés. Entón, bueno, a verdade é que a ambición deportiva é moi pouca. Bueno, pois iso é o que ten que cambiar, o que lle dicía eu antes a Rafa Valero. É dicir, eu quero ver que este ano no verán hai unha directiva que nos ilusione con sentido común, pero que nos ilusione. Non volver outra vez a pasar o que estamos pasando a golpe de 13 de agosto, ainda non temos conformada nada de la plantilla, hai que esperar a que pechen o mercado ou antes de que, entendes? Eso hai que acabar. E, efectivamente, a última aposta deportiva de verdad foi Coudet. Eso teño clarísimo. Pero a Coudet tampouco se... Pero matizando que a Coudet non se lle trouxeron moitos dos xogadores na terceira.
pero bueno. E ti tamén eras de Coudete, Fernando, que non me esquezo. No, sí, lo que pasa es que, a ver, decía Antón, es que no se trajeron a los jugadores, pero ¿qué entrenadores le han traído realmente? No, pero o de Coudet foi escandaloso, O de No, Coudet pero, foi escandaloso. Recorda, Fer, aquela xira por América con xogadores del B, que non se sabían, que non iban a xogar. Eso unha imaxe de club perralleiro, De club perralleiro. E non somos un club perralleiro. Iso que quero dicir? Non somos un club perralleiro. No, y Fan, además... fan que sexa un club perralleiro, pero non somos un club perralleiro. Claro, e agora que ascende o Deportivo a segunda división, pois hai que ter en conta que o Deportivo, sí, o equipo e o clube galego con máis títulos, e iso é innegable, pero hai outras variables, ademais dos títulos, na historia do fútbol. O título está moi ben. De cuestións históricas, pois hai que pensar tamén noutras cousas, non negar a evidencia dos títulos do Deportivo en comparación co Celta, pero tampouco negar a evidencia da importancia do Celta dentro da historia do fútbol español. Para min está clarísimo, pero bueno, non se trata ahora de rivalizar nestas historias. Non o dicía por rivalizar, pero bueno, é certo que isto ven de ocorrer esta o que di Víctor, Víctor está claro. Teña 10 xogadores do primeiro plantel o Chacho unha semana antes de empezar a tempada. Foi lamentable, claro, é que foi así. E cando empezan a funcionar foi despois, claro, empezaron a funcionar cando foron vindo e foi cando colleron a Carballal. Carballal, non? Sí. Bueno, para ir rematando, Antonio... Sí, rematando, porque eu morro de fame. Sei que a cea xa está aí, ademais eu teño que ir recoller a miña filla a escola. Fernando xa falou... Mírame con unha cara... No Barcelona Live, Fernando xa falou da súa porra, pero pode lembrala a audiencia do... A ver si a recordo. Se a lembras, pois a ver se podes dicir. Pero bueno, tamén os celtistas e as celtistas no chat que dean a súa porra tamén para este partido de mañá, que é ás 10 da noite, hora... Xa me lembro 3 da tarde aquí nos Estados Unidos. Eu penso que é demasiado tarde ese partido. Demasiado tarde. Partidos ás 10 da noite. Non se poden poñer partidos ás 10 da noite. É unha barbaridade da Liga de Fútbol Profesional que só pensa no diñeiro. Pero bueno, 2-1 para o Celta, é a miña porra. É o mesmo que dixen eu outro día ao sair do Metropolitano. Pois sí, 2-1 tamén dixeches, Fer. Bueno, pois compartimos do brazo nesta ocasión. Claro. Nesta ocasión, non te emociones, que non sirva de precedente. No, exacto. Ti pórtate ben, que eu sou moi maior con relación a ti. Eu dixen 1-0 e dixen gol de Dubicas, penso, Antonio que marca eses goles. Por suposto, Aspas e Larsen. Eu dixen Fran Beltrán non sei se dixen Aspas. Fran Beltrán para meter un gol complicado. Ten bo disparo, ollo. Sí, ten bo disparo. Desde fora podería. Pero marcarlle de lonxe a Unai non é fácil, Bueno. Aquí Vicente Javier di 3-2, que por certo di Vicente Javier que ele é de Marín, pero que vive en Huelva. Vive en seu Huelva, pai é vigués, do barrio do Cura. Pois non o coñece xa, non o vai coñecer en pouco tempo. Totalmente diferente, non? No, es que van refacer todo, es decir, tiraron casi con todos, Sí. Pasa que esa é a obra do Escorial tamén, pero bueno. Víctor LV di Celta 3 Athletic 1, Vigués celtista 1-0 de penalti, Manuel Seijo di 3-1 e salvados porque o Cádiz non gaña, e eu dixen 1-0 gol de Dubicas, así que estou de acordo con Vigués celtista, aunque eu non digo que vai a ser de penalti, pero quería, Antonio, antes de que a ver se podo recuperar o comentario, porque xa foi hai un tempo por aquí, xa hai uns minutos, bastantes minutos, estou a buscar para arriba, porque era un comentario que é unha pregunta directa para Antonio. Entón, claro, a ver se a podo atopar. E se eu podo responder, porque eu penso que vas poder responder, pero non sei se a podo atopar, ese é o problema. A ver, que está por aquí. Prometo que teño as gafas postas, ademais, podo ler perfectamente. Que non facía? Aquí está. H-I-G-L, penso que é, non? A pregunta para Antonio Teijeiro di: ocorreuseme outro día lendo o himno do Celta, cando di Oliveira dos 100 anos, só a min me lembra as cantigas de Amigo de Mendiño ou mesmo a Martín Kodax. Vexo casi
unha leixaprén. Entón, é unha pregunta literaria, unha pregunta poética deste celtista que di que lle lembra, cando di o Oliveira dos 100 anos, as cantigas de Amigo de Mendiño, Martín Codax, Xoán de Cangas, etc. Eu creo que a letra ten algo diso. A letra ten algo diso de cantigas de medievais. Bueno, e aparte, fixadevos o que o mar aparece no vídeo moitísimo e, bueno, moi ben. A HIG, claro, a HIG, magnífico que haxa sempre unhas pílulas literarias nun programa como este, porque a xente que nos gusta o fútbol tamén nos gusta ler e tamén nos gustan moitas outras cousas. Bueno, penso que unha das cousas... O as que nos gusta ler e escribir tamén nos gusta o fútbol. Non nos gusta o que rodea o fútbol, eso é outra historia. Pero unha cousa que di HIG que é interesante, que lembrame que esta canción tenta ir máis aló do fútbol e máis aló do celtismo, non sei, entón quere tamén tecer relacións con cuestións culturais, literarias, o mar, etc. Entón, ten moito sentido que as cantigas de Amigo, as cantigas que sempre mencionan o mar de Vigo e a ría de Vigo, etc., pois teña unha certa relación aí. Eu non o pensara realmente, pero sí que semella que ten. Que ten relación. Ondas do mar de Vigo, se vistes meu amigo, di HIG, e di tamén grazas a ti por este chat moi interesante, sinceramente moi interesante. Eu xa pensei máis dunha vez e creo que estaba na idea de Zetangana cando construíu a letra, E Antonio, para o vindeiro programa, vas ter que traer un poema tamén, porque aquí non temos un preparado agora, entón, pois, di en absoluto, podrías alguno de los tres recitar un pequeño poema en gallego, me apetece un poquito de sentimiento, para mañana nos dará mucha fuerza. Eu penso que Antonio ten por aí algún libro de poesía para rematar o programa. Saco Antonio do asunto aí e a ver se... Alguno me parece pouco, deben ter Alguno, máis. sí. Penso que sí, porque, bueno, Fernando ten estado en múltiples ocasións na casa de Antonio García Teijeiro e non haberá outra cousa aí, pero libros e discos sí que hai. Iso está... E tamén hai outras cousas, hai cadros, Yo creo que la primera vez que vi a tu padre en casa estaba en el suelo, literalmente en el suelo, en el pasillo, con libros, ordenando libros. O sea, esa es la primera imagen que tengo yo de tu padre en tu casa. Se non, claro, digo axes, pero deixa cear ese home que ten fame, ¿no? Pero, no, bueno, por non falar de case a reverencia que hai que facer cando un entra na casa de Antonio García Teijeiro a Bob Dylan, porque Bob Dylan ten moita importancia na súa literatura e no seu día a día, entón un non pode entrar na casa de Antonio García Teijeiro sen facer unha pequena reverencia a Bob Dylan, pero está a buscar aí un libro para rematar. En absoluto está contento, ademais, de que Antonio vaya, pero realmente non sei a onde foi, porque eu creo que foi penso, vexo que xa aparece por aí. Pensaba que Antonio sí, que fora a cear, pero non. Foi a buscar un libro para rematar este programa por petición en absoluto que gusta de escoitar algo de literatura en galego e di, está dándolle uns mordiscos ao rapante, que tamén podería ser, pero non, xa está de volta e di en absoluto, estabas, Antonio, a darlle uns mordiscos ao rapante ou non? Non, o rapante non estaba dando mordiscos. Bueno, pues vou ler un poema de Poemar o Mar, o premio que foi Premio Nacional. Fala do mar, todo o poemario en sí, e o poema di así: quero chegar ao mar se está fuxindo para abrazalo, quero chegar ao mar e que non fuxa para agarralo, quero chegar ao mar se está dormindo para arrolalo, quero chegar ao mar se está chorando para alegralo, quero chegar ao mar se está celoso para bicalo, quero chegar ao mar se está berrando para calmalo, quero chegar ao mar se está perdido
para inventalo. Quero chegar ao mar, se está volvendo para gardalo. Moi ben, Antonio. Bo poema, bo recitado de poema. Ese poema nos va a dar más energía para mañana. Yo espero que mi padre, que también era un buen celtista, lo haya escuchado, porque además le encantaba cómo escribías, tanto poesía como la prosa. O sea que yo Pois vai para él, Fernando. Eu agardo que eu que quero chegar ao gol para marcalo, non? Aí chegar ao gol para marcalo. Moita xente no chat está contenta de ter escoitado ese poema e agora simplemente pois queda despedir o programa. Moitas grazas a todos e a todas por estar aí no chat comentando, aportando datos, diferentes cousas, mesmo novas que eu non coñecía, como algunhas das baixas do Athletic Club de Bilbao. Grazas a todos e a todas. Sabedes quen sodes porque sempre estades aí, facedes o programa máis interesante. Fernando, desculpa os meus problemas tecnolóxicos, pero... Yo creo que tú no querías que debatiera con Rafa, porque no. Además lo tengo a mi lado todos los partidos, a mi lado literalmente. Porque está... Pero a mi lado, cuando te digo a mi lado es a 3 metros de mí, está todos los partidos a 3 metros. Entonces, bueno, pues lo veo ahí siempre y bueno, sí que me hubiera gustado debatir con él, pero bueno, en otra ocasión. Pues moitas gracias, Fernando, por estar aí. Bueno, volveremos vernos moi axiña despois do partido frente ao Athletic Club de Bilbao. Perfecto, pues por mí si quieres hacer un directo sí que lo podríamos hacer antes de ir a dormir. A ver cómo nos vamos a dormir mañana, ¿eh? Vamos a cruzar los dedos. É demasiado tarde, ahora sí. Acabo o partido ás 12 da noite, non? A mí acabo o partido ás 12 da noite, entre que chegas a casa menos de 1 menos cuarto non chego. No, terá que ser probablemente os xoves, pero Antonio, grazas tamén a ti por estar aí, por buscar o poema e por comentar, como sempre, cos nosos celtistas no chat toda a actualidade do equipo. Nada, moitas grazas a ti, Antón, grazas a Fernando, os dous que montastes este bar celeste que xa leva uns cantos anos, de que empezou así como unha cousa como que non quera cousa de mirade o que se empezou con el bar, efectivamente. Estou moi satisfeito ademais sempre o digo e direino da xente que participa no chat, non? Porque é xente moi respetuosa, con ganas de dar a súa opinión sobre algo que nos apaixona como é o Celta e, bueno, estou moi satisfeito de formar parte desta familia maravillosa que Pois grazas a ti, Antonio, tamén. Manuel Seijo di mañá é o día. Así que para dar forza ao Celta neste día, berro celeste, eu deixo o balón botando e vos dous aí dende Vigo a berrar ese ala Celta. Preparados? Venga, imos. Preparados. Como sempre, o de sempre. ¡Ala! Celta! ¿Ves